democracia, porque hay que devolverle a democracia por su verdadero significado, a democracia o poderlo todo, a democracia aunque Dios nos gobierna, también cambiando el poder popular. É un día para reivindicar, dende logo, a nosa nación, o noso orgullo de ser galegos e galegas, dende logo, o noso dereito a existir como povo que somos. Non? Sabemos que estamos nunha coxuntura especial, no medio dunha involución económica, social e política capitaneada polo Partido Popular, e, polo tanto, con máis razón no día de hoxe, dende logo o BNG reafirma o seu compromiso absoluto de defender os dereitos nacionais, os dereitos sociais e as liberdades democráticas. Eu son de Dominio e o que reivindicamos é respaldo para o sector agrario, que se manteñan as axudas e que esas axudas se repartan dunha maneira máis adecuada, non sempre para os grandes como se está facendo. Se tivéramos autonomía, tivéramos goberno propio, sería máis fácil, porque a maior parte dos afectados no noso país son afectados por as caixas que había no noso país. Ahora dependemos do Banco de España e do señor Raxoi, que sigue lle metendo diñeiro nos bolsos a banca privada e os aforradores galegos se quedan sin os seus aforros. Identificar-me com uma causa também e aliar-me a ela. A independência e a cultura de um povo é sempre bom preservar e lutar por isso. A que passos acidentados imos perdendo identidade, pois está implantado o fascismo. Este país non houve unha transición como se pensa, e este é o que temos, sin máis. Na situación actual na que hai, coas medidas que se están tomando, a situación de Galiza neste momento pois é das máis trágicas da súa historia, con todas as clases populares galegas pasando moi mal e condenadas polo sistema, pola Unión Europea, polo Goberno do Estado, polo actual Goberno da Xunta, a fame e a miseria. Eu, como son sindicalista, pois sou dos que penso que se tivéramos pois un Estado, se tivéramos esa independencia que levamos pedindo desde fai moito tempo, bueno, pois no plano laboral, no plano económico, tamén a Galiza sería distinta, non? Tamén é certo de que de aquí en diante o que quere ser nacionalista tendo un militar. E isto é a miña opinión a día de hoxe. A Galiza, con a bala que lle negan construir barcos, o goleite vendido por debaixo do prezo do custo. A Galiza avellentada que expulsa forzosamente a migración as súas mellores fillas e fillos. E esa Galiza que padece a miseria que todos os días se cuspe dende o goberno e os amos das finanzas. Señores do Partido Popular, este é o verdadeiro retrato do seu goberno, o retrato dunha Galiza que padece, dunha Galiza que sufre a brutalidade da crise e os seus recortes. Galiza paga máis impostos o Estado do que os Estados nos devolven. É así. España é a nosa ruína. España é a nosa ruína. Unha nación mil veces negada, mil veces traicionada, mil veces humillada, pero non vencida. Que se desengañe. Non vencida. O Día da Patria Galega é para nós moi importante tamén, porque nos sentimos identificados cos que piden a súa liberdade e a súa independencia. É necesario reivindicar máis o goberno para os territorios que non valen para o Cataluña. É necesario educar a xente que aprecien o seu patrimonio, a súa cultura. Pensa que non se aproveita. Non se aproveita bastante. Máis autogoberno, máis independencia, máis o poder decidirnos. Eu a primeira vez que asistín ao Día da Patria foi no ano 1978,
daquela, ainda que tiña inquietudes, non tiña militancia política, saín dese 25 de xullo convertido nun militante nacionalista galego. O que máis nos identifica, sobre todo o uso da lingua, que é o que máis nos está doendo, donde máis nos están dando. Na escola eles quitaron varias asignaturas que tiñan en galego, xa as quitaron. Intentamos vir todos os anos pois, para que, sabes, para loitar polo que noso, que non nos pisoten. Sí, dende logo as mulleres sempre vivimos a situación que vive o país, dende a opresión tamén do sistema patriarcal, pero agora máis que nunca as políticas desta pretendida crise, que non máis que unha estafa, o que fan é agravar, non, todas as os dereitos que xa temos recortados as mulleres. Onte mesmo xa nos amenazaban con que non podemos decidir a nosa maternidade, non? E isto non é máis que todo derivado da, bueno, das políticas conservadoras e económicas, non, do Partido Popular. Entro este ano na universidade e teño un irmán que tamén está rematando e a nosa familia aféctalle, porque meu pai tamén é estudante, aféctalle bastante a suba das taxas, porque non somos unha familia pudente, a maioría das familias da Galiza non somos pudentes, e merecemos unha educación pública. O que queren é reducir a democracia a mínimos, laminar o pluralismo político e, sobre todo, recuperar o bello modelo de Estado franquista, ese que tanto contra tenemos. Democracia é esta que condena a penas de cárcere a sindicalistas como Antonín Alcántara, que se corresponde aos intereses dos traballadores e as traballadoras. O BNG nunca se someteu aos dictados dos mercaderes. Estou total e absolutamente convencido de que todas e todos, cada un de vós, sodes os imprescindibles dos que falaba Bertolt Brecht. Galiza necesita do vosso esforzo. Galiza necesita do vosso compromiso. Galiza necesita da vosa valentía, porque sodes, somos imprescindibles para este país. Os traballadores e as traballadoras deste país sufrimos dúas reformas laborais sucesivas que primeiro Zapatero e agora Rajoy nos presentaron como solución ao desemprego. Era mentira, non só nos criaron emprego, sino que destruíron miles de postos de traballo. O PP, os autónomos, os pequenos comerciantes, non nos importamos en absoluto. O Partido Popular traballa para as grandes empresas, para as grandes superficies. Acaban de subir os impostos, acaban de liberalizar os horarios, van permitir que o Corte Inglés ou o Inditex fajan rebaixas cando lle espete. Pelexamos polos nosos dereitos e con elo pola defensa do sector público o servicio da maioría. Somos víctimas dunha monumental estafa. Somos 100.000 galegos e galegas. Unha estafa que é froito do enorme poder que ten o gran capital e da falta de control público sobre o sistema financiero. Agora vemos como con cartos públicos se pretende rescatar a banca privada. Pero dísenos que as preferentes temos que aceptar unha quita, que temos que renunciar a parte dos aforros que nos roubaron. Non somos inversores, somos aforradores. E aquí hai que pasar para eles. En Galiza, recortar o ensino é sempre recortar a lingua galega. E nós queremos galego. Porque entre todos levantaremos este país. Entre todos reconstruiremos a democracia. Entre todos caminaremos con paso firme cara a soberanía. Entre todas y entre todos, porque en bloque podemos, claro que sí. ¡Moitas gracias! ¡Viva Galiza! Adiante todas y todos, que no puedan con...
con nos. ¡Viva Galiza! O exemplo dos mártires de Carral, ou da loita da brega contra os fogos, seguindo o exemplo de Castelao e Bóveda, defenderemos os nosos dereitos nacionais e sociais. Loitaremos contra a opresión. Es os imprescindibles dos que falaba Bertolt Brecht. Galiza necesita do vosso esforzo. Galiza necesita do vosso compromiso. Galiza necesita da vosa valentía, porque sodes somos imprescindibles.